Estamos diante dunhas eleccións nas que Galicia vai afirmar sin dúbida a súa aposta polo cambio. E quero dicirvos o que penso e o que sinto, que 1 de marzo teremos un amplo apoio social, unha amplia maioría para gobernar Galicia e 1 de marzo vamos a ganar as eleccións autonómicas. O programa que presentamos hoxe é justamente eso. É un programa para unha amplia maioría social, para unha gran maioría social. Para Galicia que non mira ao pasado, para Galicia que confía en si mesma, para Galicia que sabe que hai futuro e que ese futuro o vamos a ganar e a construir xuntos. Quero que as miñas palabras primeiras sexan para agradecer a todas e todos os compañeiros que aportaron ideas e propostas a este programa, que foron centos e centos de compañeiros, de simpatizantes, de cidadáns que se achegaron aos encontros que vimos desenvolvendo en política social, en economía, en territorio, en emprego, en desenvolvemento, en educación, en sanidade. E quero agradecerles a todos eles as ideas, as ganas, a pasión e a ilusión. Eso é casi sempre o mellor. As ganas e a confianza que temos neste país e na nosa terra.